Pois, bueno, para mí, bueno, con Mercedes temos o grupo Resolid, que nos dedicamos profesionalmente a recuperación a recreación e a facer revivir as músicas históricas, músicas patrimoniais, pois da mesma maneira que para que o público, as persoas, os cidadáns e as cidadás disfruten dese patrimonio que forma parte dun conxunto máis amplio do patrimonio cultural, patrimonio social, patrimonio histórico. Nós, claro, nos dedicamos profesionalmente, estivemos moitos anos en Alemania estudando moi profundamente. Nós temos unha convicción que o patrimonio hai que tratarlo como o patrimonio musical, hai que tratarlo como os demais patrimonios, é dicir, coa maior garantía posible de recreación. Claro, cando Benigno me propuxo traballar con un grupo de aficionados que foran turnos, dixo, isto vai ser moi difícil, vai ser complicadísimo, porque non é moi compatible eso co traballo que estamos facendo dende Resonet, que é un traballo que ten que ser moi riguroso. Pero ao mesmo tempo, claro, o rigor dá a comunicación, a transmisión de emocións que ten a música. Pero, bueno, a mí gustame moito traballar con aficionados, sempre o fixen tamén, con nenos, con adultos, con seminaristas, con xente do teatro, e, bueno, en ese sentido non tiña ningún reparo, pero decía, bueno, isto vai ser complicado, pero todo foron facilidades, sobre todo gracias a Benigno, que foi a persoa que fixo posible que isto fora continuando día a día, na liña que eu lle propoñía, que era, e que ele me propoñía a mí tamén, por poñer un contrapunto, por utilizar unha palabra musical, as miñas intencións, que era simplemente recuperar o patrimonio da mellor forma posible, como facemos con Resonet, cos profesionais. Pero claro, isto era un grupo de persoas amateurs, pero pouco a pouco, co traballo, fomos vendo que toda esta xente vivira ese patrimonio musical como seu. É dicir, foran turnos de verdade. Entón, eso é insustituible. Eso non se pode sustituir por un profesional que intenta reproducir eso, porque eles o vivira. Entón, tiña algo que eu non podía conseguir chamando a profesionais para facer, por exemplo, este disco. Eles tiñan esa vivencia e a reproduciran durante moitos días dunha época moi importante das súas vidas, que é a época de estudantes, de xuventude, que non só se estuda nesa época, senón que hai moitos cambios na persoa, se toman moitas decisións, e é un momento de estudio na universidade no que pasan moitas cousas que forman, que condicionan ao que vai ser a persoa. Pero tiña a miña disposición estes ingredientes para cociñar un proxecto como este, que eran os mellores ingredientes posibles. Xente que vivira eso. E que, por outro lado, pouco a pouco fomos descubrindo con un traballo concienzudo e semanal, sen pausa, no que a xente que máis interesada, como Juan Carlos, como Jorge, non? Pero hai moitos máis que se sumaron ao proxecto desde o principio, viñeron desde Carballo, desde fixera falta para ensayar ese día. Con este ingrediente pudemos afrontar o proxecto que ao final, despois de 5 anos, se convertiu nun disco que para min ten todo o valor musical, patrimonial, viva inigualable por outro tipo de forma de encarar ese proxecto. Con esas persoas que, ademais, que son músicos excelentes, todos eles, son persoas que teñen unha música dentro. Eu lles digo sempre, eu non teño que traballar a música con vos, eu teño que traballar a organización da música, a organizar, para que cada un poda facer o que mellor pode facer e cantar o mellor que pode cantar. E para mí foi unha experiencia excelente que continuará. Despois, xa para rematar, claro, o proxecto de Viva Galicia
non é, responde, é o resultado do estudo concienzudo, pola miña parte, do libro La Casa de la Troya. E aí me conta que Pérez Lujín e todo o contexto do libro que ele escribe ten moito que ver con a época na que a tuna compostelana era un dos grandes elementos culturais de Galicia, de expansión tamén e de difusión. A tuna compostelana había distintas correntes, pero a principal, que é a que representa a Lujín, é moi galeguista. Ele escribe o libro en castelán, pero con moitas frases, con moitas expresións, con un coñecemento profundo de Galicia e de Compostela, pero, sobre todo, ele dalle un valor importantísimo á música de Galicia, como decía antes Juan Carlos. E iso está presente no libro. E a mí rompeuse un preconcepto que tiña, porque eu pensaba que La Casa de la Troya era unha cousa así máis ben ñoña, moi españolista, pero non, lendo o libro, hai moitos elementos que aparecen descritos como texto tamén, e as pezas que están no disco, está todo aí neste proxecto editorial e discográfico, non? Pois foi un descubrimento maravilloso, e a partir de aí fomos tirando distintos fios, recuperando pezas que non se escoitaban desde facía 100 anos, algunhas delas, como a mesma Viva Galicia, que era unha peza composta polo que fora director da tuna compostelana nesa época, e, bueno, aí saiu este disco que para mí, xa digo, está á altura de calquer proxecto de recuperación musical e cultural, porque isto complementa, un gran complemento ao libro. Está á altura de calquer outro proxecto de altura, de importancia. Pouco máis teño que dicir. Eu teño un amigo que ten unha teoría que fala algo así como as casualidades históricas, me parece que lle chama, que son cousas que pasan por casualidade, pero teñen unha razón de ser. Unha desas ten que ver co noso director no CD que gravamos neste proxecto daquela tuna de 1888 que aparece polas páxinas da Casa de la Troya. Está dirixida por un músico local de prestixio que se involucra coa tuna e hasta compón pezas, algunhas, como decía Fernando, esquecidas que non se tocaban prácticamente desde aquela que nos quixemos recuperar, porque este traballo nace en paralelo ao Museo da Casa da Troya. O museo abre no ano 93, recrea a bella pensión, o bello inmoble da Rúa da Troya número 5, onde se desenvolve parte da novela. Co tempo, unha vez asentado este proxecto que depende do que nós, como asociación, levamos o día a día, pero que depende dun patronato que está presidido polo reitor, onde está o Concello de Santiago, a Consellería de Cultura, a Asociación de Antigos Alumnos do USC tamén. Pois, xa digo, unha vez consolidado o museo, queríamos tamén facer algo en paralelo para relativo a conservación de patrimonio, sobre todo ese patrimonio musical moi vinculado ás tunas e a cidade naquele tempo. Comezamos, como ben decíades, fai 5 anos, e fruto daquel esforzo e este CD e tamén esta actuación que imos ter aquí en Carballo, e pola que tanto ademais tirou Juan Carlos como Bergantiñán. Ademais, que hai outra casualidade histórica, porque nas páxinas da novela un dos personaxes principais, aparte do de Madrid, que, bueno, que fía a historia de amor, pero o personaxe principal é Barcala. Barcala é unha mezcla, ou toma algo de Camilo Bargiela, que era de Tui, pero tamén de la Barta Pose, que era de Valle, da Costa da Morte, e ademais que tiña moita relación con outro ilustre veciño que era Alfredo Brañas, que seguramente era profesor de Dereito da maioría dos troianos, porque ali no museo vivían varios deles. Entonces, aquí vemos que a novela é un fío onde salen fíos e un peza a tirar e permítelle coñecer mellor
a historia de como era aquel tempo. Nos faremos tamén algunha referencia a eles neste concerto, que a mí parece oportuna neste ano que celebramos o 160 aniversario do nacemento. É unha figura histórica que compre tamén divulgar e contar esa outra parte que igual sale menos nos libros, pero que di moito de como era a vida naqueles tempos. Entón, para nós, despois de facer a primeiro concerto de Santiago, pois vir aquí a Carballo, pois tamén nos transporta de alguna maneira a aqueles tempos, o sea, sabe un fío a aqueles tempos da novela. Queremos tamén aproveitar este concerto para animaros a que dende aquí ven os veciños, ven os colexios, veñan a visitar o museo. Quixéramos deixar tamén algún CD para que quedara para a vosa biblioteca e faceros chegar tamén aos colexios, porque esa é outra tarefa que nos queremos estamos traballando, non? A chegar aos colexios, aos veciños, tamén o patrimonio daquel tempo, dalo a coñecer de outro xeito, para seguir poñendo tamén o noso pequeno grano para a conservación do patrimonio de Santiago, de Galicia, musical e histórico. Sin máis, non me queda máis que agradecerte, alcalde e concelleiro, que nos acollades aquí en Carballo, e animarvos a todos a vir e a disfrutar deste concerto e desta actuación. Queremos tamén facer unha pequena viaxe a aqueles tempos de finais do século XIX, de tempos da Casa de la Plaza. Espectaculares. Se dixe, pero es que evocarnos en notas, non? Claramente é un medio natural o escenario, non sei como fixeron, pero notase esa soltura, ganan moito. Bueno, pues somos o Concello, os carballeses, carballesas, que nos sentimos afortunados, ¿no? de que este concerto teña a realidade entre nós, ¿no? Sabemos que hai unha parte emocional que tivo moito que ver por elexir Carballo, que seguro que aí Juan Carlos foi un papel determinante, tamén Jorge e outras persoas que tamén forman parte deste colectivo, ¿no? Desde o primer momento que cando se nos presentara xa hai un tempo o disco, bueno, pues quedáramos xa comprometidos en facer esta actuación, e despois Carmen, cando viu, dixo, bueno, esto da tuna tal, pero despois dixo, no, pero se aquí está Fernando Reyes por medio, é un espectáculo de garantía seguro. Foi a verdade, non? Porque, claro, cando se pensa nunha tuna tal, pensas que é máis así de pasar o tempo e con pouco rigor, non? Pero xa o dixo o propio director artístico, é dicir, é un traballo de rigor musical, e de recuperación de valor patrimonial, que tamén forma parte dese patrimonio, non? Da cultura galega. É importante entender que o rigor pode ser compatible con disfrutar, con emoción, con vitalidade, con alegría, con tristeza, con todo o que é a música. Bueno, pues creo que está perfectamente resumido, ¿no? Que un non veña ao espectáculo pensando que é só unha actuación así de música de rúa, senón que é un concerto, e que ese concerto, ademais, con todo ese rigor, tamén permite a alegría e a diversión, e a xente que veña a disfrutar do concerto. Decíase antes que animar a xente a que veña, bueno, pois efectivamente, animar a xente a que veña, non? Que veñan, e que xa verán que vai haber un número importante de músicos no escenario, que van a trasladarnos no tempo a algo que forma parte da historia musical deste país, non? E que pola tuna carballesa pasaron, pola tuna compostelana, pasaron carballeses, tamén pasaron históricos
nacionalismo galego, como Castelao, por exemplo, que tamén formou parte da propia turma. Estaremos Lela. Lela, bueno, pois... O Xosé Manuel Beiras. O Xosé Manuel Beiras, bueno, como moi bo músico, pois que tamén formou parte, é verdade, que tamén formou parte da turma compostelana, non? Bueno, pois creo que xa está aí, non? Por lo tanto, animar a xente a que participe. E se interpretará Lela, pois volver aos tempos de Xocaloma, non? Donde Lela foi unha das cancións míticas que identificaba a este grupo tan carballés e que tantas sensibilidades foi capaz de levantar, non? A tuna compostelana, por exemplo, nos anos 20 e anos 30, difundiu moitísimo, foi un dos grandes elementos de difusión e de dignificación da cultura de Galicia por toda a Península Ibérica e por Portugal, levando moita música galega por aí, de composición, de compositores, o sea, feita e algunhas de base, moitas de base popular, pero moitas compostas de grandes compositores galegos como Pascual Veiga, como Chané, como Montes, que son xente de altísimo nivel, do mesmo nivel, probablemente, obxectivamente, que moitos compositores que son famosos, pero que nos consideramos que son os millores do mundo, que o foron, pero os nosos compositores tamén foron bons, porque eran bons técnicamente, tiñan un sentido da melodía maravilloso, e tiñan, sobre todo, tamén uns poetas de altísimo nivel, poetas como Rosalía de Castro, sin ir máis longe, non? E o Curros Enríquez. Entón, claro, tendo poetas así, músicos así, pues, aquí temos un patrimonio que eu non digo que haxa que transportarse a tempos pasados, sino que hai que mostrar igual que se mostra un edificio desa época ou as rúas desa época, que son desa época, pero que as vivimos hoxe. A música, o problema a veces que ten, a música histórica, que nos leva a outros tempos. Sí, eso é bo, eso é así, pero tamén é parte, pode ser parte do tempo presente e do tempo futuro. Si se estudaba nos conservatorios, por exemplo, que non ten sentido, xa sendo un poquinho crítico, é que en ningún conservatorio de Galicia se estude todo o patrimonio musical galego, non se estuda, prácticamente se dedica un 2% a autores galegos, sendo na Idade Media, por exemplo, os millores do mundo occidental. Pero, bueno, hai que romper presuizos sempre. E isto é unha boa ocasión, e iso hai que agradecelo porque podemos facer este disco e podemos facer un concerto que vai ser moi apreciado pola xente de Carballo, que veña. Os que veñen o van a apreciar e o sentirán no momento, sentirán que ese momento é un momento musical e cultural importante aquí en Carballo. Los seguros son moi fixos, Teño que parar, porque senón... Pois está, non. Dito eso, xa está, queda dito.